E damos a benvida tamén a todos os que estades seguindo este campeonato a través da canle de YouTube da Federación Galega de Atletismo. 66 espectadores xa en directo. Moitas grazas a todos por estar aí respectando as normas de seguridade, de distanciamento, este protocolo COVID que fai posible que podamos celebrar este campeonato de pista coberta nunha data un pouco atípica, se temos en conta como é o calendario normalmente. E temos a estes 8 rapaces nados no ano 2011, todos eles xa listos para ese comezo da final A no 50 metros lisos masculinos. O xuiz de saída xa indica ese asubío previo ao disparo. Lembramos que estes rapaces, como son da categoría sub-10, poden sair de pé, non é preciso que saian dende os tacos de saída, que sabemos na liña dos 60 metros lisos un chisquiño por detrás para as vindeiras carreras. Saída válida. Estes atletas inaugurando este campeonato galego. Chegada moi asustada entre as rúas número 5 José Herbella do Adas Proinor e Pablo Cillero do Riazor Coruña. Haberá que agardar a foto finish para coñecer o gañador desta final A do 50 metros lisos sub-10. Como dicíamos, neste 13º campeonato galego sub-10, sub-12 e sub-14 de pista coberta, que hoxe dentro do programa de carreiras non terá pois nin o 500, nin o 1000, nin o 2000, que serán nas próximas semanas en Pontevedra ao aire libre, en cumplimento dese protocolo COVID aprobado recientemente pola Federación Galega de Atletismo e a Xunta de Galicia.
tamén xa eses exercicios de quecementos, os primeiros saltos na área de Expourense das atletas sub-12 da lonxitude feminina, atletas nadas nos anos 2009-2010. Elas son Yael Bo Oliveira, do Atlética Barbanza, Olivia Gutiérrez Palacios, do atletismo femenino celta, Carla Llegue Blanco, da Atlética Lucense, Antía Soto Fernández, da Viguesa de atletismo, Rebeca Fernández, del Club Deportivo La Purísima, Valeria Buceta, do Atlética Barbanza, Laura Costas, do atletismo femenino celta, Estela Raña González, do atletismo Vila de Cangas. Estas atletas que están estreando ese foso de lonxitude por primeira vez dende o sábado 7 de marzo. Xa choveu, moito pasou dende entón, porque como sabedes, este campeonato galego tiña que celebrarse inicialmente o sábado 14 de marzo, pero por mor da pandemia primeiro e o estado de alarma despois decretado polo goberno, non puido ser ata agora, ata este 19 de decembro, cando estes atletas, como le decíamos, nados entraron no 2007 e o 2012, pois hoxe teñen esa oportunidade de disfrutar este campeonato galego de pista cuberta que merecían por calendario e que chega a apenas 15 días de que remate o ano e a tempada. Seguimos dando a benvida a todos os que estáis entrando neste streaming da FGA, da Federación Galega de Atletismo, retransmitindo desde Ourense. Agradecer unha vez máis a vosa comprensión pola situación sanitaria, por estas limitacións que temos. Vamos coñecer xa a eses participantes da final B deste 50 metros lisos masculinos, que serán pola rúa número 1 Antón Prieto Cortizo do Adas Proinor, rúa número 2 Pedro Moirón do Maderas Barcia Lourenzá, rúa número 3 Pablo Sánchez Mella do Club Atletismo Pino, rúa número 4 Daniel Rodríguez Pérez do Atletismo Ribadeo, rúa número 5 Alejandro Cabaleiro do Coruña Comarca, rúa número 6 Anxo Miguel Rodríguez, Club Deportivo La Purísima, rúa número 7 Álvaro Patiño da Atlética Silva, e rúa número 8 Jorge Fillero Seoán do Riazor Coruña. Unha final B que está prevista para as 10:38, que ten que estar a piques de comezar xa. Como vemos eses rapaces saltando, facendo as saídas necesarias para poder competir no mellor estado posible neste campeonato galego sub-10, sub-12, sub-14, 9 meses despois.
Saída desde 50 metros lisos, carreira moi igualada, pero todo parece indicar que o gañador desta final B é Jorge Cillero Seoane do Riazor Coruña. Dorsal número 257, e a espera de coñecer a foto finish da final A. Parece que un doblete para os irmáns Cillero Seoane. Carreira moi igualada, pero todo parece indicar que o gañador desta final B é Jorge. Mira, aleta dorsal 56. Temos tamén exercicios de quecemento na final de peso feminino categoría sub-10 co artefacto dun kilo, no que tomarán partido Gabriela Trigo do Franciscanos Lugo, Leire Fuentes do Atletismo Vila de Cangas, Miriam González Pose do Adas Proinor, Ángela Moldes Barreiro da Sociedade Gimnástica de Pontevedra, María Alvaredo do Maristas Lugo, Aitana Fernández do Cambados Seguros Noval, Deva Posado Domínguez do Adas Proinor e Paula Sánchez Gerpe do Riazor Coruña. Este será o terceiro concurso en liza, comenzará en 3 minutos ás 10:46. Mentres xa temos tamén os rapaces da altura masculina sub-12 escoitando as ordes dos xuíces do concurso, e temos tamén o comenzo e o primeiro intento na longitude, a ver se podemos seguir en directo ese primeiro salto válido. Podemos dicilo xa de Yael Bo, un atleta do ano 2009 que acredita 3:08 como mellor marca persoal. Aí xa disposta Olivia Gutiérrez do atletismo feminino celta, saltando nestes momentos, salto válido tamén. Outra atleta que acredita unha marca ben interesante, malia que ten 10 anos de idade, 3:69 de mellor marca persoal. Unha marca que pode estar cerca nese primeiro lanzamento. E imos xa de novo a saída dos 50 metros lisos, porque temos os participantes desta final C xa neses caixóns de saída. Rúa número 1, Xosé Carlos Pérez Cougil da agrupación Vigués Atletismo. Rúa número 2, Rodrigo Díaz Gil do Bencho 6. Rúa número 3, Ángel Araujo Noriega do Ourense Atletismo. Rúa número 4, Daniel Rodríguez Yáñez do Bencho 6. Rúa número 5, Samuel Pérez da Atlética Lucense. Rúa número 6, Nicolás Vázquez Páramo da agrupación Viguesa de Atletismo. Rúa número 7, Aarón García do Riazor Coruña. E rúa número 8, Samuel Corrales do Atletismo Vila de Cangas, pero que parece que non está finalmente. Esta liña de saída, 7 participantes nesta final C, prevista para as 10:46, a piques de comezar. Malia que houve un pequeno retraso nesas primeiras finais, esas marxes coas que opera o horario pois permiten que rapidamente sexa subsanado e xa teñamos todas as probas funcionando dentro do seu horario previsto. Escoitamos ao asubío do xuíz de saídas, todo listo e disposto para esta final C.
disparo, saída válida. Moito ollo pola rúa número 6 da agrupación viguesa de atletismo. Moi asustada esa chegada entre Samuel Pérez de Atlética Lucense e Nicolás Vázquez da agrupación viguesa esa chegada. Teremos que agardar Samuel Pérez de Atlética Lucense e Nicolás os resultados oficiais que, como sabedes, tedes actualizados o minuto en atletismo.gal grazas esa máscara, a favor da Secretaría de Galego de Suices, como sempre permitindo que todo funcione a perfección. Vemos tamén algunhas atletas celebrando no pasillo de longitude as súas marcas logradas hoxe, un campeonato moi especial para despedir unha tempada atípica. Dicíamos antes que este campeonato chega 9 meses tarde, pero chegou. E de seguro que todos estes rapaces e rapazas teñen moitas ganas de rendir, de demostrar que seguiron adestrando, seguiron ilusionados todos estes meses. E aquí estaremos nós para contalo, e todos vos a través da canle de YouTube da Federación Galega de Atletismo. Moitas grazas a siguen subindo os espectadores seguindo esta proba da que aínda temos varias horas por diante, non vos preocupedes. Agora Valeria Buceta no salto de longitude, atleta do 2009, e vemos tamén os primeiros intentos no salto de altura masculino sub-12. Camargo, lo mismo Cristóbal Maraña.
os atletas da final deste 50 metros lisos masculinos. Rúa número 1, Lucas Jamardo, do Atletismo Morrazo. Rúa número 2, Martín Prieto, do Ourense Atletismo. Rúa número 3, Martín Couto, da Sociedade Gimnástica de Pontevedra. Rúa número 4, Aira Moya, do Atletismo Porriño. Rúa número 5, Daniel Suárez Costa, do Atletismo Fontesosar. Rúa número 6, Bruno García, do Atletismo Porriño. Rúa número 7, Fabio Pardo Porta, do Atletismo Morrazo. E rúa número 8, Hugo Furelos Caldas, do Atletismo Morrazo tamén. Atletas desta cuarta e última final do 50 metros lisos masculinos categoría sub-10. Primeira proba desta mañán de sábado, primeira carreira tamén, que estamos retransmitindo a través do portal da Federación Galega de Atletismo en YouTube. Estamos a na saída deste 50 metros lisos final de... Aí temos a saída. Como vemos, non está presente o atleta rúa número 6, Bruno García, pero gañador con moitísima solvencia, Hugo Furelos Caldas, atleta do 2011 do Atletismo Morrazo. En segunda posición temos a saída para Aira Moya Nogueras, do Atletismo Porriño, atleta do 2012, Bruno García, pero gañador con moitísima solvencia, Hugo Furelos Caldas. Con isto damos por rematado os 50 metros lisos. Volvemos a la longitude femenina, onde acaba de saltar Estela os 50 metros lisos. Volvemos a la Rebeca Fernández femenina do Club Deportivo La Purísima. Salto válido, da que parece que non lle gustou moito a marca acabada neste intento. Os 50 metros lisos, volvemos a la longitude femenina. Queremos coñecer os atletas, as atletas participantes nesta final a dos 50 metros lisos femininos. Rúa número 1, Noa Seoane. Tenemos a la los 50 metros sub-10 de esa tercera serie que vamos a repetir antes de que pájaros Nos disculpas por este pequeno erro na presentación. Tratase dos atletas participantes da terceira final dos 50 metros lisos masculinos. Estamos vendo de novo a José Carlos Pérez Cougil, a Rodrigo Díaz, a Ángel Araujo, Daniel Rodríguez, a Samuel Pérez, a Nicolás Vázquez. Os atletas que correron aí uns minutos, pero bueno, estamos tendo que repetir esta final C.
celebrada hai 10 minutos e que agora sí será a derradeira nos 50 metros lisos masculinos, porque xa de seguido comezamos cos femininos. Estamos a espera de que reapareza Aarón García País do Riazor Coruña nesta final C, xa que hai que repetila. Mentres continúa celebrándose os concursos de lanzamento de peso feminino, a longitude feminina e o salto de altura masculino. Vemos a Aarón García saindo a pista a carreira. Vemos a Aarón García saindo a pista a carreira. Temos na longitudes salto válido bastante asustado, para atleta do atletismo feminino celta. Na pantalla estes participantes da final C, como dicíamos, que teñen que repetir, xa están nos seus postos, aínda que o xuiz pídelles que vuelvan para atrás. Disparo de saída. Disparo de saída. Tamén na longitude para Antía Soto Fernández. Aí uns segundos podíamos seguir o salto de Olivia Gutiérrez Palacios do atletismo feminino celta. Temos Antía Soto, atleta do ABA, nada no ano 2010. E aí temos os participantes da altura masculina, que son... E así vai a altura, perdón. Son os resultados en tempo real, resultados en directo. Primeira posición, Diego Allegue, 1.19.
Segunda posición Sergio Gil González, un 19. Tercera posición Manuel Fiz, un 15. Tercera posición tamén igualada para Martín de la Fuente, un 15, da agrupación viguesa de atletismo. Tamén na terceira posición Xaquín Casal, un 15. E Xoel Punjín do Hadas, un 15. Sétima posición Beltrán Rivas, un 13. As participantes nesta final a dos 50 metros lisos femininos, categoría sub-10, a rúa número 1, Noa Seoane do Ría Ferrol Concepción Arenal. Rúa número 2, Alicia Jovenovo do Ría Ferrol Concepción Arenal. Tamén rúa número 3, Alicia da Silva Pérez do Club Deportivo La Purísima. Rúa número 4, Xiana Ortega Lidia do Ourense Atletismo. Rúa número 5, Gabriela Bouza da Senra da Atlética Valmiñor. Rúa número 6, Matilde Veiga Aldao do Club Deportivo Pinarium. Rúa número 7, Rachel Ortiz Delgado do Riazor Coruña. E rúa número 8, Alesia Buceta Novo da Atlética Barbanza. Final A destes 50 metros lisos femininos, prevista para as 11:02. E teremos tamén 4 series, igual que na categoría masculina. Hai escasos minutos que teñamos que repetir esa final C. E lembramos que podedes seguir en directo os resultados a través da páxina web da Federación Galega de Atletismo, atletismo.gal. Non só os resultados das carreiras unha vez que pasen pola foto finish e a secretaría da competición, senón tamén os dos concursos con resultados en directo a pé de pista enviados polos suíces do Comité Galego de Suíces, que están exercendo distintas labores nesta xornada de sábado 19 de decembro, na que o atletismo galego volve á pista coberta 9 meses despois. Un campeonato que, como dicíamos, estaba previsto para o sábado 14 de marzo e tivo que agardar. Saída aos 50 metros lisos, rapidísimas rúas, un 3:5, aínda que todo parece indicar que a gañadora é pola rúa número 5, Gabriela Bouza da Senra da Atlética Valmiñor, atleta do 2011, dorsal 200 lisos, rapidísimas rúas, un 3:5, aínda que todo parece indicar que a gañadora principal da prova. Esa repetición rechetada. Listos, rapidísimas rúas, un 3:5, aínda que todo parece indicar que a gañadora rúa número 5, Gabriela Bouza da Senra.
O salto de Antía Soto da agrupación viguesa de atletismo, terceiro intento para atleta viguesa do ano 2010. De novo queremos agradecer a todos os espectadores que temos agora mesmo na canle de YouTube da Federación Galega de Atletismo, preto de 200 persoas, cifras de récord para un campeonato destas características, e agradecer tamén as vosas mensaxes no chat de apoio, de ánimo para todos estes pequenos atletas que están participando neste campeonato, nunha xornada na que normalmente pois teríamos as bancadas deste recinto de Expourense cheas de pais, nais, familiares, irmáns en xeral, e que hoxe por desgraza presentan un aspecto máis propio destes tempos que nos toca vivir. Podíamos ver tamén, mentres comentaba isto, o salto válido de Rebeca Fernández do Club Deportivo La Purísima, salto que celebra cos seus adestradores, polo que podemos ver. Salen por ahí, ¿verdad? Por debajo de la cinta. Los niños. Por allí. Coa presentación desta final B dos 50 metros lisos femininos, categoría sub-10, pola rúa número 1. Aí temos nos tacos de saída Sara Vázquez Casas, da Atlética Silva. Rúa número 2, Emma Collazo Costas, do Atletismo Vila de Cangas. Rúa número 3, Daniela García Rodríguez, da Atlética Barbanza. Rúa número 4, Noa Novoas Domínguez, do Adas Proinor. Rúa número 5, Lara López Sánchez, do Bencho 6. Rúa número 6, Carla Nieto Durán, do Ourense Atletismo, xa lista para saída. Aí vemos a atleta local. Rúa número 7, Elena Iglesias Díaz, do Club Atletismo Sada. E rúa número 8, Aroa Álvarez López, do Adas Proino. Como vedes, todas as atletas coa máscara reglamentaria. Gracias. Gracias.
Conocer a los atletas participantes de esta final C dos 50 metros lisos femeninos. Pola rúa número 1, Gabriela Sánchez Santiso do Club Atletismo Feminino Celta. Aí a temos a súa carátula. Rúa número 2, Carlota Menéndez Trasorras do Maderas Barcia Lourenzá. Rúa número 3, Lara Fernández López do Ría Ferrol Concepción Arenal. Rúa número 4, Alicia Rudiño do Atletismo Noia. Rúa número 5, Isabel González do Badas Proinor. Rúa número 6, Gabriela Trigo do Franciscanos Lugo. Rúa número 7, Paula Domínguez do Club Deportivo La Purísima. E rúa número 8, Martina Peiteado Guzmán do Ourense Atletismo. Como vedes, estrenando grafismos tamén na liña de saída. Cortesía da produción deste campeonato executada pola Federación Galega de Atletismo, que está permitindo seguilo a través da canle da Federación Galega de Atletismo en YouTube. A piques de chegar a primeira hora de emisión, de cumprila, no que xa levamos 6 carreiras, dous concursos rematados no lanzamento de peso e no salto de longitude. E aínda temos moito por diante, moita mañan por diante, unha xornada de tarde que chegará case ás 9 da noite, co tempo xusto para marchar de aquí e chegar a casa antes do toque de queda. Si están todos, yo creo que pueden jugar. Pero bueno, de momento centrámonos nesa final C dos 50 metros lisos femininos, que coñecíamos as súas protagonistas hai uns instantes. Nesta ocasión sairán todas de pé. Na serie anterior sabíamos algún atleta aproveitando os tacos de saída que están dispuestos na liña 260 e escoitamos o subío do suís de saída para que as atletas teñan que retirarse as súas máscaras. E aí temos a saída deste 50 metros lisos femininos. Asustadísima esta carreira. Bueno, aquí sí que íbamos necesitar a foto finish de todas. Non nos quedou nada claro. E aí temos a saída deste 50 rúa número 8, rúa número 4, rúa femininos. número 5. Moi asustada, sen dúbida, esta chegada. Seguimos ya su acto de premiación Está la primera notar las pruebas de este aplausos, campeonato. os comentarios de En ánimos. concreto, llamamos al podio a los participantes los 50 metros masculinos SUTE. Lembramos esas posiciones de podio, no que a primeira posición correspondeu a Pablo Cillero do Riazor Coruña, José Rebella do Agas Proinor na segunda posición, e Pablo Barreiro do Clube Deportivo Pinario sería lembramos a todos que tirades y a tomar algo quentiño nesta mañá, que tenéis a vosa disposición a cafetería de instalación, que si bien es cierto que esta entrada está fechada, si hay otra por la parte interna. Podemos ver os resultados desta longitudes categoría sub-12 feminina. Primeira posición Club Deportivo La Purísima, Rebeca Fernández Guntín, 4.14, unha grandísima marca, verdade, para un atleta desta categoría. Segunda posición Antía Soto da Viguesa Atletismo, 4.06. Terceira posición Valeria Buceta, 3.99. Cuarta posición Carla Llegue Blanco, 3.79. Quinta posición Yaelbo, 3.79. Sexta posición Estela Raña, 3.78. Séptima posición Olivia Gutiérrez, 3.72. E oitava posición Laura Costas. Temos tamén os resultados do peso feminino.
Primeira posición María Alvaredo 7.50, segunda posición Aitana Fernández 6.06, terceira posición Miriam González 5.99, cuarta posición Gabriela Trigo 5.96, quinta posición Leire Fuente 5.93, sexta posición Ángela Moldes 5.27, séptima posición Paula Sánchez Gerpe 5.23 e oitava posición Deva Posada 4.75. Resultados do peso feminino, categoría sub-10, un deses primeiros concursos en rematar. Primeiro lanzamento desta xornada dobre que teremos este sábado. José Reyán e Pablo Barreiro. Falamos dos As participantes desta final de cuarta e derradeira serie de 50 metros lisos femininos categoría sub-10. Rúa número 1, Rita Casarrey do atletismo Fontes do Sar. Rúa número 2, Noa Bacariza Ramos, tamén do atletismo Fontes do Sar. Rúa número 3, Antía Rodríguez Beis do Club Atletismo Pino. Rúa número 4, Irene Cerdeira Fontán do atletismo feminino Celta. Rúa número 5, Nagore Calvo do Adas Proinor. Rúa número 6, Elena Pita Romero Braje do Ría Ferrol Concepción Arenal. Rúa número 7, Alba Bacariza do atletismo Fontes do Sar. E rúa número 8, Clara Alonso del Río, tamén do atletismo Fontes do Sar. Carreira con 5 atletas participantes ante as baixas nas rúas 3, 4 e 6. 4 participantes do atletismo Fontes do Sar, unha do Adas Proinor na rúa central. Sí, el del señor en el... En directo da altura masculina sub-12, primeira posición Sergio Gil, 1.25, segunda posición Diego Allegue, 1.22, segunda posición tamén empatados Manuel Fiz e Xaquín Casal, en 1.22, quinta posición compartida entre Beltrán Rivas e Soel Punjín, polos intentos nulos, sétima posición Martín de la Fuente da agrupación viguesa de atletismo, 1.15, e oitava posición Adrián Blanco, 1.15 tamén. Concurso xa entrando no seu treito final, que comezou dos primeiros ás 10:30 da mañá. Xa estamos vendo tamén a saída a pista
las atletas das seguintes probas, como será a longitude feminina sub-10, pero temos todo listo xa para esa derradeira serie, derradeira final dos 50 metros lisos na categoría sub-10. Que vaya arriba. Que vaya primera, que con las luces, que estaba con el lío de la cámara. Os atletas desta cuarta serie imos ter que estar pendientes desa foto finish, pero chegada moi asustada entre Nagore Calvo do Adas Proinor e Alba Bacariza Ramos do atletismo Fontes do Sar. Entrega de medallas, medalla de bronce para Pablo Barreiro do Club Atletismo Pinarium, entrega Isidoro Hornillos da medalla de prata para José Herbella, representante do Adas Proinor, e campeón galego da categoría medalla de ouro Pablo Cillero do Riazor Coruña, entregaba as medallas Isidoro Hornillos Vaz, presidente da Federación Galega de Atletismo. Esta primeira entrega de metais deste campeonato galego sub-10, sub-12, sub-14 que estamos celebrando hoxe, sábado 19 de decembro, nestas pistas de Ourense. De novo agradecervos a vosa presenza polo canle de YouTube da Federación Galega de Atletismo, 170 espectadores nestes intres, moitos comentarios de ánimo para os rapaces, que de seguro están notando ese apoio dende lonxe dos seus familiares.
xiramos as nosas olladas cara ao ceremonia de premiación do peso feminino sub-10. Terceira posición Miriam González Pose, doadas pro Inor, 5,99 para atleta do ano 2011, conseguidos no seu último intento. Ademais, segunda posición Aitana Fernández González, do Cambados Seguros Noval, 6,06. E o título de campeona galega para María Alvaredo Basantado Maristas Lugo, 7,50 tamén no último intento. Grandísima marca para esta atleta da categoría sub-10. E ollamos agora cara a outro extremo da pista, coa saída aos 60 metros lisos masculinos. Primeira serie pola rúa número 1, Alvarecho González Sánchez, do atletismo Fontes Osar. Rúa número 2, Juan Jun Sieira Gerpe, do Club Atletismo Negreira. Rúa número 3, Mario Campos Carrera, do Real Club Celta. Rúa número 4, Aarón Pérez Giraldo, do Adas Pro Inor. Aí o temos nos tacos de saída. Rúa número 5, Ismael García País, do Riazor Coruña. Coruñés. Rúa número 6, Santiago López de Letona Fernández, do Club Deportivo La Purísima. Rúa número 7, Bruno Castro Pereira, do Ría Ferrol Concepción Arenal. E rúa número 8, Gabriel Parganores, do Ourense Atletismo. Primeira proba para estes atletas sub-12. Primeira final para os atletas sub-12 dos 60 metros lisos. Temos aí o concurso de longitude tamén na categoría sub-10 comezando. Esta mañán que non perde o ritmo, que chegará case ata as 2 da tarde. Das participantes na longitude femenina sub-10, proba que comezará en 10 minutos. Noa Novoas, Isabel González, as dúas doadas Pro Inor. Iria Martínez, Daniela Barcia, Paula Pazo do Lucus, Xiana Ortega do Ourense Atletismo, Alesia Buceta do Barbanza e Miriam González Pose, doadas Pro Inor tamén. 3 atletas do Adas Pro Inor. E parece que temos case todo listo na saída deses 60 metros lisos. Primeira proba masculina en dos 60 metros. Primeira final para estes atletas nados nos anos 2009 e 2010. Gabriel Parga, de Ourense Atletismo. Imos coñecer tamén os atletas participantes, as atletas, perdón, no lanzamento de peso, desta vez co artefacto de 2 kilos, categoría sub-12. Elas son Lidia Valdés
Pazos do Club Atletismo Sada, Noa Quinteiro Pena do Atletismo Vila de Cangas, Candela López Burdeos do Ourense Atletismo, Alicia González Pose do Adas Proinor, Sara Camaño do Atlética Barbanza, Xiana López Fernández do Atlética Silva, Ariana Collazo Santa María do Ames Atletismo, Isabela Vázquez Abalde do BEADE. Segundo concurso dende o círculo de peso, segundo concurso feminino de lanzamentos, do que podedes seguir os seus resultados, ademais, por esta retransmisión pola canle de YouTube, a través da páxina web da Federación Galega de Atletismo, onde tedes todos os resultados en directo, o minuto, tanto as carreiras como os concursos. Los 50 metros, urgentemente. Xa moi pendentes desta saída dos 60 metros lisos, imos escoitar os xuíces de saída. Unha válida moi destacada, a rúa número 4, Aarón Pérez Giraldo, seguido de Ismael García e Mario Campos Carrera, atletas do Riazor Coruña e Celta Atletismo. Unha serie rapidísima, 8:45, o tempo do vencedor, como podemos ver nos marcadores presentes no tartán. A espera de coñecer esa relación de tempos definitiva de todos os participantes desta final dos 60 metros lisos masculinos.
Imos coñecer xa na presentación desta final B os atletas participantes na segunda serie dos 60 metros lixos masculinos. Pola rúa número 1, Hugo Collazo Costas, do atletismo Vila de Cangas. Rúa número 2, Joel Punjín, do Adas Proinor. Aí temos os dous colocando os tacos de saída na posición máis aceitada. Terceira rúa, Xaquín Casal, do Marineda Atlético. Rúa número 4, Mauro Seguín García, tamén do Marineda Atlético. Rúa número 5, Unai Ferral Carvajal, do atletismo Vila de Cangas. Aí temos os atletas listos coa súa máscara antes da saída. Rúa número 6, Adrián Paz Celeiro, do Riazor Coruña. Rúa número 7, Iago Mosquera, do Club Atletismo Estrada. E rúa número 8, Iago Alcalde Lojo, da Atlética Barbanza. En el concurso de lectura, vemos haciendo ejercicios de crecimiento los participantes del concurso de pesos 12, y también resistres. Tenemos la salida de la segunda serie, 260 metros, categoría masculino sub-12. Y tenemos muchos frontes abiertos, esto es un auténtico reunión de actividad atlética en que aspiramos todos de poder presenciar nuevamente la disputa de estos campeonatos. Así que, si podemos encontrar, estamos en la presencia de las categorías base de nuestro atletismo y que mejor manera que inaugurar el campeonato de Galicia, precisamente con un campeonato que se dedica. Desde saída xa da Suiza, de saída aos 60 metros lisos, colocándose nos tacos de saída nos instantes previos a esta final B da proba. Semella que algúns dos atletas desequilibráronse un pouco sen chegar a facer unha saída nula, e por iso a Suiza ordeoulles que se retiraran para atrás e repetirse de novo a saída. Saída válida, temos aos atletas en liza. Moi destacado o atleta do Marineda Atlético, Mauro Seguín, gañador con solvencia desta final B, seguido o seu compañeiro de clube Xaquín Casal. Ambos os dous atletas de primeiro ano nesta categoría sub-12, xa que naceron no ano 2010.
Non para o ritmo na liña de saída aos 60 metros lisos. Imos coñecer os participantes desta final C. Pola rúa número 1, Leo González do Adas Proinor. Rúa número 2, Lois Gómez Allo do Riazor Coruña. Rúa número 3, Diego Allegue Blanco do Atlético Lucense. Rúa número 4, Enrique Cuiña Fernández do Marineda Atlético. Rúa número 5, Iago López Fernández do Ourense Atletismo. Rúa número 6, Anxo Rouco Rodríguez do Atletismo Fontes do Sar. Rúa número 7, Enol Lorenzo González, atleta local do Ourense Atletismo. E rúa número 8, Marcos Basalo González do Adas Proinor. Final C, a terceira e penúltima destes 60 metros lisos masculinos. Como vemos, hai unha proba prevista para as 11:50 que ten un pouquiño de retraso por esa serie de 50 metros lisos masculinos que tivo que repetirse aí uns minutos. Mentres o resto do programa, como poden ser os concursos de altura, longitude e peso, pois funcionan en hora. Temos incluso atletas pedindo palmas na longitude feminina e imos apoialas tamén dende esta retransmisión. Válida, e vemos moi destacado pola rúa número 6 a Anxo Rouco do Atletismo Fontes do Sar, gañador con solvencia, seguido de Iago López do Ourense Atletismo. 8.98 para o atleta santiagués do ano 2009. Ocho 32.
Imos coñecer os 5 atletas participantes na altura sub-10 masculina, que comezará nuns minutos cun poquinho de retraso, iso sí. Eles son Ángel Araujo, do Ourense Atletismo, Alejandro Cabaleiro, do Coruña Comarca, Anxo Míguez, do Club Deportivo La Purísima, Martín Couto, da Sociedade Gimnástica de Pontevedra, e Alejandro Blanco, do Ourense Atletismo. A ceremonia de premiación da longitud femenina sub-12, terceira posición Valeria Buceta, da Atlética Barbanza, 3,99. Segunda posición Antía Soto, agrupación viguesa de atletismo, 4,06. Aí temos primeiro a Valeria Buceta Novo, medalla de bronce neste campeonato galego, entrega Emilio González, representante de Espourense, do recinto feiral. Segunda posición para medalla de prata para Antía Soto Fernández do ABA, atleta do 2010, 4,06, unha marca moi meritoria para un atleta do 2010, como dicíamos. E primeira posición a campeona galega, e a temos Rebeca Fernández do Club Deportivo La Purísima, 4,14 no seu derradeiro intento. Un forte aplauso para todas elas, xustas vencedoras, cada unha a súa maneira, nesta proba da lonxitude feminina que comezou ás 12:38, que podedes volver a ver dando ya no streaming da Federación Galega de Atletismo en YouTube. A coa derradeira final dos 60 metros lisos masculinos na categoría sub-12 pola rúa número 1, Hernán Rodríguez Lojo, da agrupación viguesa de atletismo. Aí o temos chegando os tacos de saída despois de facer un pequeno exercicio de quecemento. Rúa número 2, Daniel Currás, do BAD. Rúa número 3, Lucas Pereira, da Sociedade Gimnástica de Pontevedra. Rúa número 4, Jacobo González, do Ourense Atletismo. Rúa número 5, Rodrigo Rey, do Ría Ferrol Concepción Arenal. Rúa número 6, Xavi Camba, do Coruña Comarca. Rúa número 5, Enrique García, do Franciscanos Lugo. E rúa número 8, Martín de la Fuente, da agrupación viguesa de atletismo. 2,50 femeninos, categoría sub-10. Atletas destacados, primera serie de los 50 femeninos, categoría sub-10, todas acaban mencionadas. Estábamos vendo, escoitando a Suiza ordena mandar para atrás. Primeiro escoitábamos as palmas no pasillo de lonxitude no concurso sub-10, que comenzaba aí uns minutos. As palmas de novo para Martínez. E agora imos ver a saída. Temos saída válida agora, sí, dos 60 metros lisos masculinos. Rúa número 4, rúa número 6. Chegada moi asustada entre Jacobo González, do Ourense Atletismo, e Xavi Cama Vázquez, do Coruña Comarca. Aí temos a repetición desta final de dos 60 metros lisos masculinos. ...9,46 para o primeiro clasificado. En estes momentos que cumplimos hora e media de retransmisión, 90 minutos. Agradecemos a vosa presenza tamén pola canle de YouTube unha vez máis.
un pico agora mesmo de 217 espectadores, moitísimas mensaxes tamén polo chat de ánimo a todos os atletas. De novo, moitas grazas por comprender a situación e seguir este campeonato dende casa. Cifras de récord, máis de 200 espectadores agora mesmo no campeonato de aire libre. Hai 2 meses celebrado en Pontevedra, tiñamos ao redor duns 150 na xornada de tarde, 80 nas xornadas matinais. Así que, de logo, grazas por seguir e apoiar estas retransmisións nas que a Federación Galega intenta que o atletismo siga presente, aínda que non poidades estar nas bancadas de Espourense, pero é seguro que no 2021 volveremos a coñecer o atletismo como era antes, ou agardamos casi sexa. E parece que imos ter de novo unha serie de 50 metros lisos femininos, xa que houve un problema coa foto finish, non quedou ben registrada unha das chegadas, así que, aínda que xa levamos 4 series de 260, imos volver a adiantarnos 10 metros de novo para esta serie de 50 metros que quedou pendente na categoría sub-10 feminina. Resultados en directo do lanzamento de peso feminino. Primeira posición Sara Camaño, 9.06. Segunda posición Noa Quinteiro, 8.60. Terceira posición Sabela Vázquez, 8.32. Cuarta posición Ariadna Collazo Santa María, 7.73. Quinta posición Lidia Valdés, 7.53. Sexta posición Candela López, 7.42. Séptima posición Alicia González Pose, 7.26. E sétima posición Xiana López, 6.77. Imos xa para a saída dos 50 metros lisos. Temos saída válida, moi asustada, pero de novo vencedora atleta do Valmiñor. Este novo esforzo para estas rapazas da categoría sub-10, 8.03 para a atleta. Como dicíamos, novo esforzo para as atletas da categoría sub-10, xa que hubo un pequeno problema rápidamente solventado. Así que podemos continuar co horario programado.
gala dos 60 metros lisos femeninos, categoría sub-12, primeira final, Gabriela Castro pola rúa número 1, rúa número 2, Leire Gil, rúa número 3, Alma Bello, rúa número 4, Jimena Outer, rúa número 5, Antía Soto, rúa número 6, Carla Llegues, rúa número 7, Irma Beiguela e rúa número 8, Sara Marra. Temos a ida válida moi destacada, rúa número 4 seguida da rúa número 3. As atletas do Coruña comarca, Jimena Outes, gañadora 5.69. Temos o concurso de altura tamén, mentres esperamos o tempo definitivo. Está claro que ese 5.69 que aparecían inicialmente na pantalla non se correspondían coa realidade. O galla tivéramos aquí algunha rapaza correndo nesas marcas nun 60 metros lisos, prácticamente récord do mundo absoluto, ese o prácticamente de homes. Pero bueno, 8.93, efectivamente xa temos resultados oficiais que pode seguir na página web da Federación Galega de Atletismo en atletismo.gal. Temos tamén esa panorámica espectacular do recinto expourense. E imos coñecer durante a presentación desta final B dos 60 metros lisos femininos, categoría sub-12, pola rúa número 1, Vera Gómez Iglesias, atleta local do Ourense Atletismo. Aí temos colocándose, recibindo as últimas instruccións. Rúa número 2, Laura Fernández Pérez do Atletismo Rúa. Rúa número 3, Rayana Cardona Bencoulla do Riazor Coruña. Rúa número 4, Estela Raña do Atletismo Vila de Cangas. Rúa número 5, Uxía López Sánchez do Bencho 6. Rúa número 6, Sofía Bo Oliveira do Atlética Barbanza. Rúa número 7, Emma Fernández Álvarez do Adas Proinor. E rúa número 8, Ashley Justo do Ourense Atletismo, atleta tamén local, como dicíamos. También con esta segunda serie de 60 metros
Como parte de la Mario Bea Gómez, por Raúl, Fernández, por Saída válida, ruas 3-4-5 Valeiras, pero temos unha saída rapidísima e unha chegada moi asustada, pero a priori vai ser a representante local, atleta do Ourense Atletismo Vera Gómez Iglesias, a gañadora desta serie. De novo vemos un tempo de 5:35 nos marcadores, tranquilos que temos que asustalo aínda. Un atleta que acreditaba como mellor marca persoal 10:24, atleta no ano 2009, a piques de rematar esta categoría sub-12, e que vai despedila mellorando a súa marca persoal ata os 9:43, case un segundo de melloría respecto á súa anterior marca persoal. O certo é que esta data, este campeonato celebrado no mes de decembro en lugar dos habituais de febreiro, marzo ou xaneiro incluso, favorece pois que estes atletas tan novos durante estes meses pois medren, poidan adestrar máis e vexamos este tipo de rexistros non tan habituais nestas categorías e moito menos nestas épocas do ano. Uns segundos imos coñecer, imos seguir a ceremonia de premiación dos 60 metros lisos masculinos categoría sub-12 con Mario Penas Carrera na medalla de bronce, pero primeiro estamos vendo como as atletas de longitude recollen as súas pertenencias nesta semipanorámica das instalacións de Ourense, coas bancadas valeiras ao fondo, como podedes ver, sen tanto atleta cruzando pola pista como pues seguimos con medallas, pero no que as probas non paran a preto das 2 horas de emisión. Case 200 espectadores en directo. En la que vemos a primera posición a Aarón Pérez, segundo lugar Ismael García, en tercera posición para Mario Campos, atletas mencionados al podio. Te dejo aquí una botella de agua.
Decidimos este podio de la categoría Estamos listos xa para a presentación da final C dos 60 metros lisos femininos, categoría sub-12, rúa número 1, Marta García Boente do Franciscanos Lugo, rúa número 2, Victoria Pampillón Fernández da agrupación viguesa de atletismo, rúa número 3, Carlota Blanco Ferreira do Club Atletismo Pino, rúa número 4, Noa Pinto Piñeiro do atletismo Vila de Cangas, rúa número 6, Laura Ríos Velo do Club Atletismo Sada, rúa número 5, perdón, rúa número 6, agora sí que sí, Alicia Vaquero Mondelo do Riazor Coruña, aí a temos lista xa, rúa número 7, Uxía Manteiga do Millarraio, parece que tivo que esquivar a nosa cámara, e rúa número 8, Lidia Balseiro do Maderas Barcia Lourenza. Profesión de risco a de cámara nas saídas dos 60 metros lisos. Bueno, pues seguimos con esta nueva premiación. Hay entregas mismas Roberto Otero, que en representación del ex-Corense, seguimos a la premiación de esta carrera. Dos escenas, sus 12 hombres, que a tercera posición correspondió a Valente Roberto y Mario Ramos Cabrera. Segunda posición, medalla de plata para la atleta de Riazor Coruña, Ismael García Fábrega. A ceremonia de premiación dos 60 metros lisos cos atletas de Ourense, Riazor e Celta Atletismo. E aí temos a Aarón Pérez Giraldo, campeón galego da proba, o rapaz máis rápido da categoría en Galicia, medalla de ouro, campeón galego, como vedes, un podio cumprindo as normas de distanciamento social. E aí temos os resultados do lanzamento de peso feminino. Primeira posición, campeona galega Sara Camaño, 9.06, segunda posición Noa Quinteiro Pena, 9.03, moi asustada esta final do lanzamento de peso co artefacto de 2 kilos. Terceira posición Sabela Vázquez Abalde, 8.39, cuarta posición Ariana Collazo Santa María, 8.27, quinta posición Alicia González Pose, 7.73, sexta posición Xiana López, 7.55, séptima posición Lidia Valdés. Estamos xa moi pendentes porque vais a ir esta final C dos 60 metros lisos feminino. Para a saída destes 60 metros, final C. Saída válida, moi rápidas as rúas número 2 e 5. E atleta do Club Atletismo Sada, Laura Ríos, gañadora con moita solvencia. Para Victoria Pampillón da agrupación viguesa de atletismo. Como sempre, agardamos uns segundos a que se calibre ese marcador para coñecer os resultados oficiais da proba. Bueno, os resultados provisionais, oficiosos. Os resultados oficiais poderedes seguilos dentro duns minutos na página web da Federación Galega de Atletismo, cos resultados de todas as finais e os resultados definitivos para coñecer os 3 medallistas da proba.
A lista de saída do peso co artefacto dun kilo masculino en categoría sub-10. Participarán Carlos García Lorenzo do Club Deportivo Pinarium, Pedro Gea do Club Deportivo Pinarium, Dario Rodríguez Pérez do Atletismo Ribadeo, Elías García Figueroa do Ourense Atletismo, Daniel Cid Quintela tamén do Ourense Atletismo, os dous atletas locais nesta proba de peso, Pedro Moirón Soto do Maderas Barcia Lourenza, Martín Rodríguez González do Adas Proinor do Barco e Amaro Bastón Martínez do Atletismo Vila de Cangas. Presentación da final de 260 metros lisos femeninos, categoría sub-12. Rúa número 1, Malena Caosieiro, da agrupación viguesa de atletismo. Rúa número 2, Erika Novas Álvarez, do atletismo Vila de Cangas. Rúa número 4, Marina Vázquez Conde, do Club Atletismo Sada. Rúa número 5, tamén do Club Atletismo Sada, súa compañeira Alba Vizoso de la Vega. Rúa número 6, Marta López Bello, do Marineda Atlético. Rúa número 7, Carolina Naveira Cornide, do Riazor Coruña. E rúa número 8, Iria Varela Gestal, do Marineda Atlético. Esta será a derradeira serie dos 60 metros lisos. Despois teremos máis 60 metros lisos, pero será na categoría sub-14. E teremos tamén ese control programado pola Federación Galega de Atletismo para atletas de categorías superiores, que tamén estrean hoxe a pista coberta de Ourense nesta tempada invernal 2020-2021. Resultados provisionais na altura masculina. Primeira posición Alejandro Cabaleiro do Coruña con marca 0.94.
empatado nesa primeira posición, tamén cun concurso impecable polo de agora Ángel Araujo do Ourense Atletismo. Os dous levan todos os intentos válidos ata o 0,94. Terceira posición Anxo Míguez de la Purísima, 0,90. Cuarta posición Alejandro Blanco, 0,90 tamén do Ourense Atletismo. E quinta posición Martín Couto do Gimnástica de Pontevedra, nos 90 centímetros. Imos a liña de saída aos 60 metros lisos. Ida válida, moi asustada de momento, pero parece que a clara vencedora vai ser a rúa número 5, atleta do Club Atletismo Sada, Alba Vizoso de la Vega, atleta do ano 2010, tempo de 9,22, outra grandísima marca para estas atletas da categoría sub-12 nesta xornada matinal do Campeonato Galego, na súa 13ª edición, Campeonato Galego sub-10, sub-12 e sub-14 en pista coberta. Alicia Silva del Club Deportivo La Purísima, en tercera posición en medalla de... Dos 50 metros lisos femeninos, medalla de prata Noa Seoane, 8,32. Do Ría Ferrol, segunda posición para atleta de La Purísima María Silva. En primera posición de campeón galega para atleta do Valmiñor, Gabriela Bouzada. En a primeira posición Gabriela Bouzada, atleta do Atlético Valmiñor. Despois desa repetición da proba, xusta gañadora, xusta campeona galega deste 50 metros lisos feminino. Son as primeiras probas desta mañán.
Los ejercicios de quecemento no salto de longitude masculino na categoría sub-12. Entrega de medallas da ceremonia do salto de altura. Terceira posición Xaquín Casal do Mariné, Atlético 1.31. Segunda posición Sergio Gil do Atlética Valmiñor 1.31 tamén. Primeira posición e título de campeón galego para Manuel Fiz do atletismo Fontes do Sar cunha mellor marca de 1.40. Aí temos os atletas, comentábamos antes, o podio guarda unha instancia de seguridade como marca protocolo sanitario, por iso non estamos vendo esa icónica imaxe que temos en todos os campeonatos dos tres medallistas compartindo o primeiro caixón. As imaxes máis habituais destas probas que demostra o seu espírito deportivo, o compañerismo que se respira nestas categorías. Atletas participantes no concurso de salto de longitude masculina sub-12 son Mateo Dañarc, John Pardo Millarrayo, Santiago López de la Purísima, Martín Rodríguez do Real Cruz Celta, Aarón Pérez do Adas Proinor, Saúl Crespo tamén do Adas Proinor do Barco, Juan Loureiro da Silva, Mario Costa Salgueiro do San Bartolomeu de Moaña e Mario Campos Carrera do Real Cruz Celta de Vigo tamén. Proba que comezará en 10 minutos aproximadamente, a iso da 1:45 da tarde, cando saímos a levar 2 horas de competición desta xornada matinal.
Bien, pues seguimos con estas medallas. Paula Paco Castelao. 80, perdón. 5,80. Esperáis que os llame yo para salir, ¿vale? Vamos a seguir así más es en directo. Acaba de lanzar Darío Rodríguez do atletismo Ribadeo no concurso de peso masculino sub-10. Unha proba que comenzou hai escasos 10 minutos, da que facíamos a presentación xusto antes do seu comezo. Como ben sabedes, o único lanzamento posible na pista cuberta e que pode desenvolverse dentro dese protocolo COVID aprobado pola Xunta de Galicia xunto coa Federación Galega de Atletismo. Mentres vemos tamén os atletas da longitude masculina guardando as distancias de seguridade coa súa correspondente máscara, mantendo os turnos, súas quendas de salto, pero non paramos o ritmo. O salto válido.
Aí temos o salto de Martín Rodríguez Souto do Real Club Celta no seu primeiro intento neste concurso de salto de longitude masculino categoría sub-12. Tamén podemos seguir en directo o lanzamento de peso que comentábamos aí, os intres. De novo agradecer a vosa presencia na canle de YouTube da Federación Galega de Atletismo, constantemente por riba de 150 espectadores, picos de 200 e pico incluso, unhas cifras importantes para un campeonato destas características. Un sábado pola mañán estou seguro que non é loado seguir dende a pantalla, pero bueno, agradecemos o voso esforzo, a vosa confianza nesta iniciativa da Federación Galega de Atletismo para poder levar o atletismo, aínda que non haxa xente nas bancadas deste recinto expourense, unha vez máis a casa do atletismo galego no frío inverno. Llamamos ao podio a Sara Camaño, Noa Quinteiro, Isabela Vázquez. Repetimos, Sara Camaño, Noa Quinteiro, Isabela Vázquez o podio. Sí, pero... Bueno, pues seguimos. Tenemos las medallas de esta mañana material de premiaciones y continuamos con el concurso de peso femenino sub-12. Tercera posición, medalla de bronce para la representante de Isabela Vázquez Abalde. Segunda posición, medalla de plata Do concurso de peso feminino, terceira posición Isabela Vázquez Abalde do BAD 8.39, segunda posición Noa Quinteiro do Vila de Cangas 9.03 no seu último intento. El título de campeona galega para Sara Camaño, atleta do 2010 Atlética Barbanza 9.06. No concurso de co artefacto de 2 kilos na categoría sub-12. As atletas participantes na altura femenina sub-10, proba que vai comezar agora mesmo, con un poquinho de retraso tamén, como dicíamos, que arrastra este concurso a altura, pero que imos poder seguir tamén en directo, no que participarán Paula Lago da Sociedade Gimnástica de Pontevedra, Paula Álvarez de la Purísima, Julia Gago do Ourense Atletismo, Irene Méndez do Atletismo Femenino Celta, Paula Pazo do Lucus Caixa Rural, Paula Domínguez de la Purísima e Rachel Ortiz Delgado do Riazor Coruña.
Del 2. Comezamos co programa extraoficial desta xornada de atletismo en Ourense, con este control de marcas de pista cuberta, que comezará cos 60 metros lixos masculinos, que na súa final contarán coa rúa número 1 José Novoa Domínguez do Adas Proinor, rúa número 2 Hugo Vázquez Pérez do Mariñer Atlético, rúa número 3 Roy Martínez Roque do Real Club Celta, rúa número 4 o céltico Eric Fernández Feijóo, rúa número 5 Pedro Pose Regos da Atlética Silva, rúa número 6 Pablo Álvarez Nogueira do Ourense Atletismo, atleta local, rúa número 7 Jordan Andrés Bentangulo do Mariñer Atlético e rúa número 8 para outro céltico Martín Barcia Carvajal. O atleta máis destacado desta finala, Roy Martínez, cunha mellor marca da tempada de 7:13, que acredita tamén a mellor marca persoal de todos os participantes. Escoitamos as voces de saída. Saída válida, carreira rapidísima e vencedor pola rúa número 6, a espera da foto finish, pero vencedor oficioso Pablo Álvarez Nogueira, segunda posición para Roy Martínez Roque, segundo indica o marcador 7:20 de tempo. Aí temos vencedor oficioso, rúa número 6, Pablo Álvarez Nogueira do Ourense Atletismo 7:20, mellor marca persoal, mellor marca persoal, por suposto. Segunda posición Roy Martínez 7:23, terceira posición Hugo Vázquez 7:36. E imos para a longitude, onde vai saltar agora mesmo polo atletismo San Bartolomeu de Moaña o xovencísimo Mario Costa Salgueiro, atleta do 2010. O válido do atleta moañés, que o temos agardando pola súa marca mentres vemos a repetición do salto. Repetición do salto do céltico Mario Campos, atleta do 2009. E temos xa na liña de saída os atletas da final B dos 60 metros lisos que imos coñecer agora mesmo. Unha proba na que participarán pola rúa número 1 o atleta do Real Club Celta Adrián Mariño Moreira, atleta do 2005. Rúa número 2 Fabián Vidal Parada, da Atlética Barbanza. Rúa
número 3, Juan José Camaño do Marineda Atlético, un atleta veterán, un icono da velocidade galega. Rúa número 4, Iago Insua Villa da Atlética Barbanza. Rúa número 5, Martín Fernández Novoa do Ourense Atletismo. Rúa número 6, Luis García Jueguen do Ames Atletismo. Aí o temos volvendo á liña de saída despois de facer unha saída de proba. Rúa número 7, David Blas Peña do Ourense Atletismo, atleta local tamén moi veterano, pero non tanto como Juan José Camaño. E rúa número 8, Diego Seoane Sanín do Ames Atletismo. O atleta que acredita unha mellor marca esta tempada é Juan José Camaño con 7.67, e a súa vez é tamén o atleta cunha mellor marca entre os inscritos, xa que acredita 7.58 como mellor marca persoal. Un atleta, atención a cifra, que vende a cumplir 50 anos neste 2020. Aí queda iso. Aí temos o salto válido de Martín Rodríguez Souto do Real Cruz Celta Atletismo, atleta do 2009 neste salto con longitude sub-12. Xa no pasillo, listo para o seu intento. Temos a Aarón Pérez Giraldo do Adas Proinor, gañador hai uns minutos nos 60 metros lisos masculinos. Crespo Alonso do Adas Proinor, agardando a que cambien a zona de batida da longitude, mentres de fondo escoitamos o asubío de Suiz de saída para que os atletas dos 60 metros lisos deste control de marcas programado pola Federación Galega deixen a súa máscara no caixón. Aí temos a Saúl Crespo saltando, salto válido. E imos a para a saída dos 60 metros desta final B do control de marcas. Saída válida. Moi asustada. Entre as rúas número 1 e a 5. 7.67 parece que o tempo oficioso desta final B. Imos agardar a coñecer o vencedor. Cando chegamos a 1 en punto da tarde. Aí temos rúa número 5, Martín Fernández Novoa do Ourense Atletismo, atleta do 2002 que consiga a súa mellor marca persoal. Tiña 7.86, se vais a 7.69, segunda posición para a rúa número 1, Adrián Mariño Moreira, 7.77. Para a rúa número 1.
Salto repetido de Paula Lago Alonso da Sociedade Gimnástica de Pontevedra, mentres que agora salto válido para atleta do Deportivo La Purísima, Paula Domínguez. Iso parece na nosa posición. Salto válido tamén para Julia Lago San Martín. Salto válido para Paula Lago da Sociedade Gimnástica de Pontevedra. Temos agora mesmo concurso de longitude masculina, o salto de altura feminina sub-10, ese control de marcas da Federación Galega. Pedimos disculpas a que non podemos ter unha multipantalla para seguir todas as probas en directo, e imos intentando seguir a actualidade dentro das nosas posibilidades, e imos ir en breves con esa final C dos 60 metros lisos masculinos dese control de marcas. Atletas tamén federados galegos, atletas tamén participantes nesta xornada inaugural desta tempada invernal do atletismo galego.
Seguimos con esa final C dos 60 metros lisos masculino. Rúa número 8, David Valcárcel do Club Deportivo La Purísima. Rúa número 7, Martín Martínez do Real Club Celta. Rúa número 6, David Otero Crespo do Club Deportivo Pinarium. Rúa número 5, Sergio González Bo do Atlética Barbanza. Rúa número 4, Juan Luis Méndez Paz do Lourenzá. Rúa número 3, Javier de la Fuente Manzano da Agrupación Viguesa de Atletismo. Rúa número 2, Izan Bárbaro Gallego do Benchosei. E rúa número 1, José Luis Domínguez González da Agrupación Viguesa de Atletismo. O atleta con mellor marca entre os inscritos. Rúa número 4, nado no 1980, Juan Luis Méndez do Lourenzá. La válida rúa número 7, o atleta do Celta Atletismo, Martín Martínez Troncoso, atleta do ano 2005, gañador oficioso con 7.96. Imos ver a repetición desta carreira en primeiro lugar dos 60 metros lisos. Salto válido na altura, atleta do Lucas Caixa Rural, Paula Pazo Castelao, atleta do 2012, que ten un 0.4 como mellor marca persoal. E salto válido tamén para atleta de La Purísima, Paula Álvarez Kaiser. Tamén a repetición no salto de longitude masculino, o salto de Mario Campos Carrera do Real Club Celta, salto válido por riba dos 4 metros. Segundo lugar, Ángel Araujo do Atletismo. Tercera posición. A ceremonia de premiación da altura masculina sub-10, Alejandro Blanco Migueles, medalla de bronce, Ángel Araujo, medalla de prata, e Alejandro Cabaleiro, medalla de ouro e campeón galego. Os tres empatados no metro 02, pero en distintos escalóns cada un.
Ahí estamos viendo concurso de salto de altura de novo, categoría sub-10 femenina. Siguen subiendo alturas. Lembra de que podéis seguir os resultados en directo a través da página web da Federación Galega de Atletismo. Imos facer un breve repaso de como está a situación. De momento eliminada, bueno, a única que non superou o 0,98 Rachel Ortiz Delgado do Riazor Coruña. Polo demais, concurso limpo para Irene Méndez Seijo, Julia Gago San Martín, Paula Álvarez Kaiser, Paula Lago Alonso e Paula Pazo. Concurso cun nulo para Paula Domínguez de la Purísima. A presentación do peso masculino sub-12 co artefacto de 2 kilos. Participarán Hugo Casañas Pelrares da Sociedade Gimnástica de Pontevedra, un apelido ilustre dentro do atletismo galego e mundial incluso. Iván Villarino do Adas Proinor, Mario Basteiro do Adas Proinor, Carlos Alvaredo do Maristas Lugo, Dylan González do Atletismo Rúa, Diego Alejandre Arias do Adas Proinor, Manuel Eirín González do Ourense Atletismo e Sergio García Barrera do Maderas Barcia Lourenza. Esas imaxes do quecemento do lanzamento de peso que comezará en 10-11 minutos aproximadamente. A 1:26 está previsto ese comezo, pero podería incluso anticiparse. Entre temos xa ao fondo tamén os atletas participantes na final de los 60 metros lisos no control de marcas da Federación Galega de Atletismo, programado hoxe, aproveitando esta xornada, este campeonato galego sub-10, sub-12, sub-14. A saída dos 60 metros lisos desta final de con Valle Saliu, Adrián Vázquez, Pablo Tato, Xavier Pérez, Manuel Jamardo, Daniel Villanueva, Pablo Sae e Aníbal Rodríguez.
Saída válida rapidísima dos dous atletas do Celta Atletismo, especialmente de Pablo Sá pola rúa número 7. 7.57 para o atleta santiagués do Celta Atletismo. Non parece moi contento no tempo, pero superando con solvencia este control de marcas. Seguido na segunda posición polo seu compañeiro de clube Valle Saliusa, aunque seguimos no peso. E volvemos cara a altura, onde temos o salto de Paula Lago da Sociedade Gimnástica de Pontevedra, que pasa o listón limpo unha vez máis, atleta pontevedresa, xovencísima. Vamos aos resultados definitivos da longitude masculina sub-12, rematada de uns minutos. Primeira posición, campeón galego Mario Campos, carrera do Real Cruz Celta, 4.38 no seu último intento. Segunda posición, Juan Loureiro Mosquera, da Atlética Silva, 4.37 tamén no último intento. Terceira posición, Santiago López de Letona Fernández de la Purísima, 4.22. Cuarta posición, Mateo Dañac John Pardo Millar Rayo, 4.18. Quinta posición, Martín Rodríguez Souto, Real Cruz Celta, 4.14. Sexta posición, Mario Costa Salgueiro, Atletismo San Bartolomeu, 3.91. Séptima posición, Saúl Crespo Alonso, Doadas, 3.84. E igualado o seu compañeiro de clube, Aarón Pérez Giraldo, na oitava posición. Estes resultados xa están colgados na página web da Federación Galega de Atletismo, na ligazón os resultados en directo deste campeonato galego en atletismo.gal. Mentres seguimos cubrindo o quecemento do lanzamento de peso e o salto de altura, agora con un intento nulo para atletas de La Purísima, entrando xa na derradeira hora desta xornada matinal. E podemos seguir en multipantalla as dúas probas que hai agora mesmo sobre a pista, os dous concursos, o salto de altura co salto válido para atleta de La Purísima. Aí vedes a repetición. Mentres no peso xa están prácticamente listos para o comezo.
Válido para Paula Lago no salto de altura. Proba que podemos seguir agora mesmo grazas a multipantalla. E agradecer unha vez máis o voso seguimento pola canle de YouTube, aínda máis de 150 espectadores neste streaming. Grazas tamén por os vosos comentarios no chat, tanto apoyando os atletas participantes como axudando a mellorar a retransmisión. Vale, pues iniciamos la entrega, 2 trofeos, aquí nuevamente tenemos a Roberto Otero. A premiación do lanzamento de pesos sub-10, medalla de bronce Carlos García Lorenzo. Pero primeiro imos ver o salto de altura, o salto de Rachel do Riazor Coruña. Salto válido, con solvencia. Unha técnica pouco ortodoxa pero efectiva. Aí temos a medalla de prata Elías García Figueroa do Ourense Atletismo 8.43 no concurso de peso. E o título de campeón galego e medalla de ouro Darío Rodríguez Pérez do Atletismo Ribadeo no lanzamento de peso sub-10 cun mellor lanzamento de 9.97. Pínchame. Imos a para altura. Aí temos o salto nulo de Julia Gago San Martín do Ourense Atletismo, atleta que acredita 96 centímetros como mellor marca persoal. Nulo de novo para Julia Gago no salto de altura femenino sub-10.
o concurso de lanzamento de pesos sub 10, co artefacto de 1 kilo para os rapaces. Perdón. Concurso sub 12, co artefacto de 2 kilos. lanzamiento de peso. Temos a final e dos 60 metros lisos, moi destacado na rúa número 2 Jorge García Vázquez, aínda que vai ser o seu compañeiro tamén de la Purísima, Jaime López Arias, atleta do ano 2004, o vencedor desta finale cun tempo de 7:82, tempo oficioso. Presentación da longitude masculina, prova que comezará nos minutos, longitude sub 10, na que contamos coa participación de Breixo García do Club Deportivo Pinarium, Gabriel Fazanes do Vila de Cangas, Samuel Corrales Riobó do Vila de Cangas, Martín Otero Rosales do Pinarium, José Herbella do Adas Proinor, David García Fernández do Ourense Atletismo, Nicolás González González do Ourense Atletismo e Marco Rei Lema do Marineda Atlético. Provisionais na altura feminina, encabeza a proba Irene Méndez Seijo do feminino Celta 1.09, segunda posición Paula Pazo Castelao con 1.06, terceira posición Paula Lago Alonso da gimnástica 1.06, cuarta posición Rachel Ortiz 1.06 e quinta Julia Gago. Salto nulo de Paula Pazo Castelao do Lucus Caixa Rural, recibiendo agora instruccións do seu adestrador. Paula Lago, tamén intento nulo. Está situado a 1.09. Agora solamente atleta do Celta Atletismo, do feminino Celta, perdón, Irene Méndez Seijo, superou esta altura polo que encabeza a proba.
Y salto válido para Paula Pazo Castelao do Lucus Caixa Rural, que supera e celebra co seu adestrador esta altura. E xa temos postos de podium para Irene Méndez Seijóo, Rachel Ortiz Delgado do Riazor Coruña e Paula Pazo Castelao do Lucus Caixa Rural no concurso de altura feminina sub-10. Resto de participantes xa eliminadas. Para Irene Méndez Seijóo do feminino celta, a piques de pasar ese listón, situado a 1.12. Agora para Paula Pazo Castelao do Lucus Caixa Rural, mentre escoitamos de fondo a suiza de saída dos 60 metros salto nulo, nesta ocasión para a atleta lucense. E xa están listos os atletas da final F dos 60 metros lisos masculinos do control de marcas. Samuel Lema, Mateo Rivas, Roy Real, Noé Novoa, Mateo Pose, Iago Moreno e Abel Barros, atletas jovencísimos todos eles, salvo este último que non está presente. Saída válida nestes 60 metros lisos. Imos ver agora pasar ao lado do concurso de altura. 8.17, tempo oficioso, e quenda na altura para Rachel Ortiz agora. Oficioso. Válido para Rachel Ortiz no salto de altura femenino, e aí temos a Irene Méndez. Salto válido para atleta do feminino celta. Esas son dúas as atletas que superaron esta altura. Paula Pazo Castelao, que vai ter o seu segundo intento sobre a mesma para intentar seguir pelexando polo ouro ou pola prata. A Carlos García Lorenzo do
Alejandre Arias era o que estaba lanzando aí uns intres no lanzamento de peso sub-12, mentres víamos tamén a Paula Pazo Castelao de novo nun salto de altura feminino. Hai unha mágoa ese final no lanzamento de peso. Na altura para Irene Méndez Seijo, atletado feminino celta que sigue en liza despois de superar o 1.15. Quenda agora para Rachel Ortiz do Riazor Coruña, intento nulo. Quenda agora para Rachel. As instruccións de Rachel que recibe Rachel Ortiz da súa adestradora Margot Garnelo do Riazor Coruña. Está en xogo nada máis e nada menos co título de campeona galega, mentres sigue o concurso de lanzamento de peso e comezan a aparecer xa pola pista as atletas participantes na final A do control de marcas dos 60 metros lisos. E atención, porque volvemos á liña de saída dos 60 metros lisos, unha dos platos fortes desta matinal. Rúa número 8, Antía Alcalde Lojo da Atlética Barbanza. Rúa número 7, África Gómez Ramos do Ourense Atletismo. Rúa número 6, Nediam Nori Vargas Arteaga, a venezolana do Playas de Castellón. Rúa 5, Alba Cuns Iglesias do Club Atletismo Negreira, un atleta que dentro de uns días tamén lucirá as cores do Playas de Castellón. Rúa número 4 para Lidia Parada Santos do Atlética Barbanza, unha das grandes atletas do noso atletismo, campeona galega, campeona de España de Sabelina. Rúa número 3, Andrea Pais do atletismo feminino celta. Rúa número 2, Susía Paz Alonso do feminino celta. E rúa número 1, Lucía Sánchez del Valle Verge da Atlética Lucense. A mellor atleta, se temos en conta a súa marca persoal, é sen dúbida algunha Nediam Nori Vargas, 7.38 como mellor marca persoal, 7.50 como mellor marca nesta tempada. Moito ollo a esas rúas, 3 con Andrea Pais, 4 con Lidia Parada e 6 con Nediam Vargas. Mentre sigue tamén o concurso de altura. Irene Méndez Seijo, válido. Irene Méndez Seijo.
escoitamos as voces de saída. Esta finala dos 60 metros lisos do control de marcas organizado pola Federación Galega de Atletismo neste sábado 19 de decembro. Repetimos, rúa número 3 Andrea Pais, rúa número 4 Lidia Parada, rúa número 5 Alba Cuns, rúa número 6 Nedian Vargas. Salida rapidísima Nedian Vargas, seguida de Andrea Pais, pero sen rival, 7.45 para Nedian Vargas. Mellora a súa marca da tempada e queda moi preto da súa mellor marca persoal. Vamos 7.78, acredita a venezolana do Playas de Castellón. Haberá que ver o tempo pola rúa número 3 de Andrea Pais Rodríguez, atleta do ano 99 do feminino celta. 7.48 finalmente Nedian Vargas, tempo oficioso que podemos ver agora mesmo no marcador electrónico. Segunda posición rúa número 3 en principio para Andrea Pais, 8.03, moi preto a súa mellor marca persoal tamén, 8.00 acredita a atleta adestrada por Alberto Salgado. E va Rachel Ortiz na altura e salto nulo para atleta do Riazor Coruña. A posición nos 60 metros lisos, 8.15 para Alba Cuns, tamén preto a súa mellor marca persoal, que eran 8.06 desta mesma tempada. Méndez Seixo sae campeón a galega a altura cun mellor salto de 1.18, polo de agora, que ainda non rematou a súa participación, atleta do feminino celta. Coñecer tamén as participantes na final B destes 60 metros lisos femininos absolutos. Pola rúa número 8, Eva Gil Rivadulla do Club Atletismo A Estrada. Temos nos pasos de saída rúa número 7, Daniela Castro Novo do Atletismo Feminino Celta. Rúa número 6, Paula López Fernández do Club Atletismo Narón. Rúa número 5, María Fernández Bouza do Riazor Coruña, un atleta que chegou a debutar coa selección galega absoluta este mesmo ano. Rúa número 4, Laura Chan Prado do Riazor Coruña tamén. Rúa número 3, Gloria Pena Gutiérrez da Atlética Silva. Rúa número 2, Martina Vázquez de Olla do Atletismo Feminino Celta. E rúa número 1, Eva Fernández Parada da Atlética Barbanza. Se temos en conta a mellor marca persoal das inscritas, a favorita é María Fernández Bouza, como dicíamos, con 8.24, ainda que seguía de cerca por Gloria Pena da Silva con 8.28. Válido de Martín Otero Rosales na longitude masculina sudez, que comezou aí uns intres escasos, e vai ser o turno agora para José Herbella Álvarez do Adas o Barco. Aí
Temos a Jorge listo para o seu intento, agardando a confirmación dos xuíces da proba. Salto válido para o atleta do Barco, mentres que a vez, na altura, Irene Mendeseijo tiraba o listón no seu primeiro intento. Imos a cara a saída, cara a recta principal para esta final B dos 60 metros lisos feminino. Esa dende os primeiros intres moi destacada María Fernández Bouza, seguida pola atleta Silva. Primeira posición para a coruñesa 8:13, que acredita a súa mellor marca persoal nesta distancia, pechando un ano 2020-12 para ela, cun posto de finalista no seu campeonato de España, debutando coa selección galega absoluta. E seguida, como era previsible, por Gloria Pena Gutiérrez da Atlética Silva, 8:37 da atleta do ano 2004. Esta xornada matinal que pouco a pouco vai chegando ao seu fin. Aínda temos algunha serie máis, 4 series por diante nos 60 metros lisos, algún intento máis de Irene Mendeseijo na altura e, por suposto, a longitude sub-10, que xa temos agora mesmo nas imaxes. Aí temos o salto válido de Nicolás González, mentres que agora vai ser a quenda de Marco Rei Lema do Marineda Atlético. Salto válido tamén para o atleta do Marineda Atlético do 2011, cunha mellor marca persoal de 2:85. La GoPro coge.
Podemos ver a lista de saída da altura femenina sub-12, derradeiro concurso que vai comezar nesta xornada matinal, que contará con Nicole Sánchez Yáñez, do Adaso Barco Proinor, Iria Varela Gestal, do Marineda Atlético, Ashley Justo, do Ourense Atletismo, Emma Rial Salgueiro, do Atletismo San Bartolomeu, María Mera González, do Club Atletismo Narón, Marta García Taboada, do Compañía de María, Sabel Álvarez Rey, do Atletismo Feminino Celta, e Zaida Rodríguez Fidalgo, do Ourense Atletismo. Agora final C dos 60 metros lisos, Alicia María Ramos, Aina Abuide, Lina Castro, Araúia, Albachere, Lara María Chao, Marta Lázara, Paula García e Naroa Pereira. Válida desta final C, Ollarrúa centrais, especialmente a Araúia Albachere, 8.34 para a atleta do atletismo a Estrada do 2006, gañadora oficiosa desta terceira serie. E imos agora para o pasillo de longitude. Más zoom. Bueno, ahora ya no. Dale espacio por delante. Un gran salto válido do atleta do Ourense Atletismo, Nicolás González Corsal 187, este rapaz do 2011. Agora para Marco Rei Lema do Marineda Atlético. Salto válido de novo para este coruñés. Para Breixo García do Club Deportivo Pinarium, comezando unha nova rolda do salto de longitude que comezou hai case 20 minutos e coa que despediremos esta xornada matinal. Pasillo de longitude para o atleta do Vila de Cangas, salto nulo para Samuel Corrales Río Bodo do Vila de Cangas, como dicíamos.
Martín Otero Rosales do Club Deportivo Pinarium, o que saltará agora mentres vemos os exercicios de aquecemento da altura feminina sub-12, que vai comenzar cun pouco de retraso, pedimos disculpas, pero bueno, querimos poder seguir case íntegramente antes de que remate esta xornada matinal. Que vai comenzar cun pouco. Agora para José Herbellas Álvarez, doadas o barco Proinor, en canto a Suiza lle permita saltar. Xa temos atleta xovencísimo do 2011 tamén, e que dentro de 10 días cambiará de categoría a categoría sub-12. Premiación de altura femenina sub-10, terceira posición, medalla de bronce, Paula Pazo Castelao do Lucus Caixa Rural, con un 0,9. Segunda posición, Rachel Ortiz Delgado do Riazor Coruña, cun mellor salto de un 15. E medalla de ouro e título de campeona galega para Irene Méndez Seijo do feminino Celta, cun mellor salto de un 18. Entre las medallas, Isidoro Hornillos, presidente da Federación Galega de Atletismo. Ya empezó la altura. Temos un breve repaso ás atletas que sairán nesta cuarta serie dos 60 metros lisos. Maren Cayug, Celia Portela, Candela Novo, Altara Basteiro, Daniela Paunero, Carla Martínez, Cielos Caderno e María Fernández. Caída válida nesta cuarta serie. Destaca Rúa 3 Candela Novo de la Purísima, ainda que vai ser, pode que sexa Cielos Caderno do Compostela Atletismo pola Rúa número 7. Tempo oficioso de 9.00, que sería a súa mellor marca persoal en calquera dos dous casos, xa que acreditan unha mellor marca persoal e mellor marca da tempada igualada. Imos a quedarnos a partir de agora e ata o seu remate coa altura feminina sub-12, que acaba de comezar aí uns escasos minutos. Estamos vendo os primeiros intentos nas primeiras alturas.
Ainda temos tamén dúas series pendentes nos 60 metros lisos. No sé los clubs. Prepárase para saltar Emma Rial, do atletismo San Bertolameu. Do atletismo. Intento válido. María Mera, do atletismo Narón, prepárase para saltar. Intento válido, cun rexistro. Almeida. Neste novo intento válido para atleta. Neste novo intento.
subindo ao podium do peso a un tal Lugo Casañas, sumando xa metais nos lanzamentos, un atleta que promete moito, a verdade, un dos apelidos máis ilustres do atletismo galego e nacional. De esta quinta serie de 60 metros lisos, encabeza Carla Cea Varela, Iris Carido Benchosei, gañadora oficiosa cun tempo de 9:10, mellor marca persoal, con moita solvencia. E aí temos resultados provisionais da altura feminina sub-12, con todas as atletas superando o 1,10 m, case o primeiro intento, Emma Rial, Iria Varela, María Mera, Nicole Sánchez. E aí podemos seguir o concurso en directo, o único que continúa nesta xornada matinal, intento válido. Concurso en directo. Válido para atleta do Narón no salto de altura sub-12. Salto válido tamén para Sabela Álvarez do atletismo feminino celta, un atleta con unha mellor marca persoal de 1,14 m, que pode superar hoxe, mentre estemos tamén xa na recta principal, as atletas participantes na derradeira proba desta xornada matinal nas carreiras, porque como dicíamos aínda temos concurso de altura para un rato. E con el despediremos esta xornada matinal. De novo queremos agradecer os centos de espectadores que seguiron en directo esta competición a través da canle de YouTube da Federación Galega de Atletismo. 122 espectadores agora mesmo solamente cunha proba en liza, e chegando a ter picos de 200 persoas. De novo, moitas grazas pola vosa escoita, polo voso seguimento, polos vosos comentarios de ánimo para todos os atletas participantes, e tamén polos comentarios que nos axudan a mellorar a retransmisión para seguir avanzando nesta iniciativa da Federación Galega de Atletismo, para poder trasladar o atletismo ás vosas casas, aínda que as bancadas estén pechadas para o público pola situación sanitaria.
salto nulo para atleta do Ourense Atletismo. Salto no que todas as atletas superaron o 1,14 m, xa temos varias marcas persoais. Atletas, por exemplo, Emma Rial Salgueiro, que será das primeiras en abrir esta rolda, mellorando en 17 centímetros a súa marca persoal, case nada 17 centímetros nun concurso de altura de mellora para rematar a tempada. Unha nova rolda que abrirá a atleta do Adas Proinor, Nicole Sánchez, que tamén mellorou a súa mellor marca persoal. Iria Varela Gestal, do Marineda Atlético. Salto nulo para esta atleta do ano 2009. Pero tranquilidade que ainda ten por diante outros 2 intentos. Salto válido tamén para Ashley Justo, do Ourense Atletismo, atleta local do 2009, un pouquiño máis. Imos ter agora a saída da derradeira proba dos 60 metros lisos femininos. Aí temos a Emma Rial, salto válido moi sobrado para atleta do San Bartolomeu de Moaña, atleta do 2009, que xa mellorou case 20 centímetros sobre a súa mellor marca persoal. Nesta derradeira proba dos 60 metros lisos do control de marcas, clara gañadora María Villaverde Brea do Amins Atletismo pola rúa número 6, cun tempo de 9:19. E con isto rematamos a xornada matinal no control de marcas da Federación Galega de Atletismo, unhas probas que non contabilizan para o campeonato galego sub-10, sub-12 e sub-14, pero incluídas neste programa, xa que a Federación Galega aproveitou a celebración e a presenza dos suíces para engadir estas probas extra que estrean a tempada invernal 2020-2021 no atletismo galego. Saco a ollada posta neses campeonatos do 2021 de pista coberta que viviremos aquí en Expo Ourense en canto comece a tempada 2021 o próximo día 1 de xaneiro. Este programa saca a Federación
premiación da longitude sub-10 masculina, co título de campeón galego para José Herbella, segunda posición para Martín Otero do Pinarium, primeira posición para o atleta do Adas Proinor. Aí vemos os atletas posando cos seus metais, mantendo as distancias de seguridade como é obrigatorio nestes tempos de Covid. Cando sigue avanzando o concurso de altura, seguimos camiño a 4 horas de competición, perdón, cunha xornada vespertina aínda por diante. Momento nulo no salto de altura para Sabela Álvarez Rey, atleta do feminino celta.
Salto válido de Emma Rial sobre una altura de, pensamos, non vemos o marcador de aquí, de 1,28. Nulo de María Mera do Narón. Nulo de María García. Salto válido de María Mera do Narón. Segundo intento para Marta García, do Compañía María de Coruña.
Salto válido de Zaira Rodríguez sobre 1,31 m. Tercer intento de Emma Rial. Nulo. Emma que queda no terceiro caixón do podium. María Mera que queda no terceiro posto, Emma Rial no segundo. Xa temos unha campeona galega que é a ourensá Zaira Rodríguez. Temos xa os resultados oficiais do concurso de salto de altura, a espera de que Zaira Rodríguez o remate, pero xa temos os postos. Primeira Zaira Rodríguez, segunda Emma Rial xa con 1,28, terceira María Mera con 1,28 tamén, cuarta clasificada Marta García con 1,25, quinta clasificada Nicole Sánchez con 1,22, sexta clasificada Iria Varela con 1,22, sétima clasificada Isabel Álvarez e octava clasificada Ashley Justo con 1,18.
damos por finalizado a emisión da mañá deste campeonato galego, Campeonato de Galicia sub-10, sub-12, sub-14 na xornada de mañá de pista coberta. Seguimos coa premiación de esta concurso de salto de altura, categoría sub-12 femenino. Terceira, María Mera, do Club Atletismo Narón. Segunda, Emma Rial Salgueiro, do San Bartolomeu. E primeira, Zaira Rodríguez Fidalgo, do Ourense Atletismo.